moi boas. Que ben que non lle fixen caso a moita xente. E gracias a non facerlle caso, esta canle existe. Millor ou peor, pero é unha fonte para moitos gaiteiros. É unha fonte incluso para aqueles que presumides de sacar moitas pezas. Se non fora por canles como esta. En fin. Remata o ano e somente quero agradecervos a todos os que pasades por aquí, que invertides un mijallo da vosa vida en pasar por aquí. Ben sesa para aprender algo, ben sesa para escoitar simplemente, ben sesa para ver cando deixo de decir o canto digo. Gracias a todos, porque entre todos facemos que a canle este viva. E bueno, iso demostran as visitas que temos mes a mes. Debo dicir que malia todas esas visitas que temos mes a mes, esta canle, como está adicada únicamente a xente gaiteira moi determinada, non me fajo rico. Teño que volver a dicilo, non me fajo rico. Eu rico xa era, xa son rico, non necesito do que me poida dar esta canle para vivir a mí. Non. Porque ainda hai xente que pensa que saco moitos cartos con isto. Que equivocados estades. Xa vos lo dixen unha vez, e volvo a dicilo. Esta canle saca sobre 20 euros ao mes. 20 euros ao mes. Non me dan para pagar as subidas que meto nesta canle. Pero teño que aturarvos. Teño que aturarvos cando me vindes con gilipolleces. E teño paciencia. Ti un amigo que paciencia tes. Vos mandaría merda. Eu tamén os mando, pero de outra maneira. Claro que os mando a merda. Pero hai que ter paciencia. Hai de todo na viña del Señor. Eu atendo a todo Dios. Sepa ou non sepa. Se sabedes moito non vos fago falta. Se vos fago falta é porque non sabedes. De vos nacidos e ser agradecidos. Eu agradezo as vosas visitas, pero que sepades que eu non vivo de vos. E que sepades que a vos non vos cobran nada por visitarme. O único é que tendes que aturar unha merda dunha propaganda. E por iso, a veces, algún ten a soberbia de vir a decirme gilipolleces. En fin. Feliz ano a todos. Os bos e xenerosos. E tamén os malos exemplos, porque ten que haber de todo. Feliz ano.